Uns 300 veciños e veciñas participaron na Festa das Persoas Maiores que organiza dende hai case 2 décadas o Concello de Xermade. O deputado de Promoción Económica e Social, Pablo Rivera, asistiu á celebración canda o alcalde de Xermade, Roberto García, e o seu equipo de goberno, os que felicitou polo festexo que se axusta, afirmou Pablo Rivera, o compromiso de ofrecer unha atención de calidade para garantir o benestar das persoas maiores da provincia que a Deputación mantén coa súa rede de residencias. Homenaxeados e autoridades compartiron no pabillón municipal o xantar que é tradicional nesta xornada.